vivimos nun mare magnum de 50.000 cousas super complexas, pero ao final, cando realmente estás na música e cando todo, ¿no?, é como cando todo encaixa. Eu non boto en falta ningún instrumento armónico, hai un montón de liberdade, hai colores. Cuando me chamaste pensaba en plan, buah, esto va a ser complicado, ¿no? Porque nunca tenía tocado así sin instrumento armónico, pero también desde el principio no tuve una sensación de que faltaba algo por detrás, igual porque vos estabais muy acostumbrados a tocar en ese contexto. Y o que sea una formación exigente, o sea, cuando estás tocando no puedes ni pasarte ni quedarte corto, ¿no? Porque se nota un montón, ¿no? E é unha formación que engancha, esquemática, non? É como que estás todo o tempo apuntando cousas e como que se xenera moita máis música na cabeza da que sona. Creo que na actualidade o grande problema que hai no jazz é que non hai grupos, non hai concepto de grupo. O sea, hai xente moi boa tocando, pero non hai formacións que se manteñan durante o tempo. Me sentín como se fose un proxecto meu, donde estaba integrado 100%, e o me axuda moito, e é bastante raro, difícil de atopar. Son 8 capturas de 8 sensacións, realidades, e un caso no que o deseño lle dá o título do disco, non? Porque eu cando falei con Roge Fernández, que é o deseñador, mandou ese arte, ¿no? Un pouco a portada e tal. A mí pareceume fantástico, como que me sonaba moi familiar, moi contemporáneo, ademais, analítico, esquelético, ¿no? As proporcións, que ten moito que ver tamén con este triángulo deste trío. E despois, o feito de imaginarme alguén transitando e facendo capturas, ¿no?, do que sucede. Realmente este disco é eso, non? As músicas foron xurdindo nun período moi moi compacto de tempo, pero era como fotos a realidades, a cousas que vas chiquichiquich, non? E que vai pasando e que as vas facendo. Non se me fai duro de escoitar, pareceme que cada tema ten unha película diferente. Realizar as músicas en ideas tangibles me axuda a darlle sentido a todo. E incluso para recursos de arranxos ou de solos ou de plantexamentos ou de planos a hora de funcionar musicalmente, os conceptos axudan un montón. Se hai un solo de batería sobre un tema que é conciliade malditos, pois é evidente que hai un conflicto entre dúas cousas. É un punto de partida como solista ou como acompañante, un agasallo poder ter unha idea, un concepto. Acabas deixando espazos para que determinada enerxía este neste tema, determinada enerxía este naquela.
galego, ni música improvisada, ni nada. O sea, al final, a xente que percibe unha lógica na enerxía musical. Camiño da música, que a industria vai noutro camiño diferente. E eu penso que aí, eu penso que non somos nosos que estamos collendo o camiño ao revés. Eu penso que a industria que a que vai nunha dirección que non é a que debería. Partindo da base de que haxa industria.